Primeiro, a Corporación Municipal de Catoira quere expresar a súa tristeza e fondo pesar polo inesperado e doloroso pasamento do noso compañeiro e concelleiro don Eduardo Touriño Criado. E transmitir a súa dona, familiares e amigos as nosas máis sinxelas condolencias. Con vaguas emoción e palabras de agarimo para o seu compañeiro falecido, a Corporación do Concello de Catoira homenaxeou esta mañá nun pleno extraordinario a Eduardo Touriño. Nos queremos trasladarlle a máis sentir a dor e o noso pésame á familia, especialmente á súa filla, ao seu fillo, ás amigas, aos seus amigos, ao grupo da Corporación, compañeros, compañeiras, ao povo de Catoira e especialmente tamén a vostede, porque seguro que é unha gran perda. Este é unha injustiza, pero nós ofrecemos o noso máis humilde apoio e axuda no que puidamos. Gracias. Personalmente, a ti darte o pésame por ese quien era tu amigo para ti e para mí, personalmente tamén, e para o nosso equipo sempre estuvo aí, un compañero moi bueno e para a mi familia igual. E simplemente decir que lo sentimos muchísimo. A Corporación decretou 3 días de loito oficial en sinal de dolo polo suceso que onte pola mañá sacudía o Concello. Eduardo Touriño falecía na estrada provincial que une Pontecesures con Vila García, atropelado por un camión cando repartía o pan. O alcalde Alberto García recordou a figura do que fora o seu primeiro tenente de alcalde e edil de obras. Antes de iniciar a súa etapa política, foi traballador municipal, todos os recordaredes que foi condutor do camión de recollida de basuras. Cando acceder ao cargo de conselleiro, renunciou ao seu emprego. Este xeito de facer política demostra o seu talante. Era un perceptor e un receptor de primeira orden dos problemas e necesidades. Touriño foi soterrado esta tarde no cemiterio parroquial de Abalo. Durante os 3 días de loito, as bandeiras do Concello de Catoira seguirán ondando a media asta.